Durante o 2022, Cambados xestionou case 70 toneladas de residuos orgánicos a través do seu sistema de compostaxe comunitaria. Esta cifra ten en conta o lixo que se depositou nos 7 composteiros comunitarios que se reparten por todo o concello. En primeiro lugar, ofrece unha ventaxa ecolóxica, obvia, que é que todos esos residuos, en lugar de gastar combustible en transportalos e incineralos producindo CO2, o que fai é, in situ, sin gastos de transporte, convertilos en compost, que é un sustrato aproveitable como abono. En segundo lugar, a outra gran ventaxa que ten é o coste económico. Facer compost non só é gratis, senón que ademais nos xera un produto que podemos aproveitar. Mentras que tiralo no contedor supón un gasto de recollida e un gasto de xestión que ronda os 100 euros por tonelada. Precisamente para concienciar dos beneficios da compostaxe e para animar a máis veciños a sumarse a ela, o Concello iniciou un ciclo de charlas formativas. A primeira impartiuse no Centro de Compostaxe Comunitaria de San Roque os Olmos, un dos máis antigos do municipio. E agora estamos coa segunda fase, unha vez implementado, unha vez que temos os medios materiais, agora o que temos é que tratar de infundir na población a conciencia medioambiental e a conciencia cidadana para que se animen a compostar e tamén ensinarlle como facelo. Ademais desta rede de centros de compostaxe comunitaria en Cambados, hai outras dúas posibilidades para optar por este sistema de xestión dos residuos orgánicos. Dunha banda, a través dos composteiros individuais que se reparten de xeito gratuito. Da outra, grazas ao sistema de recollida porta a porta para os grandes produtores. Fundamentalmente a hostelería. Por qué? Porque para eles compostar é complicado, porque xera unha cantidade importante de residuos, restos de comida fundamentalmente, entón con iso que facemos é recollelo porta a porta, entrégaselle un contenedor individual, recóllese diariamente, e despois se compacta e se traslada a unha planta de compostaxe. Os 7 centros distribuídos por Cambados teñen capacidade para xestionar 192 toneladas de materia orgánica. De conseguir que funcionen 80%, o aforro na factura do servizo de lixo podería acadar os 18.000 euros, segundo a Mancomunidade do Salnés.